Efectivos do Parque Comarcal de Bombeiros afanábanse esta mañá no arrefriado e ventilación da zona na que se rexistrara o incendio. Durante varias horas, varias dotacións deste mesmo parque traballaron nos labores de extinción das chamas, que se orixinaban ao redor das 7 desta mañá. Bueno, nos recibimos unhas chamadas 7:10 da mañá do 112 informando dun incendio nun baixo na rúa Dereitos Humáns en Boiro. Desplazouse unha dotación de bombeiros de Boiro e outra de Ribeira ao outro lugar. Ao chegar aquí comprobamos que estaba ardendo un garaxe do edificio e o traballo noso consisteu en apagalo e en ventilalo, tanto o garaxe como o edificio, porque o fume había entrado dentro das vivendas. É un edificio que está deshabitado, non vivía ninguén, e, bueno, estamos, como vedes agora, ainda facendo as labores de ventilación do edificio. A Garda Civil de Boiro investiga agora as posibles causas da orixe deste incendio. Todo apunta a que foi intencionado, xa que o edificio en cuestión atópase deshabitado.